no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas e xan benvidos a unha nova edición de Informar que arrancaremos no Grove para darlles conta do bo ritmo ao que avanza o proceso para conseguir unha marca de calidade para a centola do Grove. Remataremos moito máis lonxe en Alemanha, onde se está a celebrar o Salón Náutico de Düsseldorf. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Confraría do Grove leva un ano traballando para conseguir unha patente para a súa centola. O arranque da campaña da Vieira en Cambados trouxo novidades. Dende agora, o Pósito asume o proceso de evisceración. O Concello de Boiro promociona a súa oferta turística e náutica no Salón de Düsseldorf en Alemanha. Hai un ano a Confraría do Grove iniciaba o proceso para conseguir unha marca de calidade para a súa centola, proceso que encara agora a súa recta final. É un dos produtos con máis sona no Grove, pero que agora quere ver recoñecido o seu prestixio e a súa calidade. A centola meca quere facerse cun distintivo propio e para iso a Confraría de San Martiño leva máis dun ano traballando no proxecto. Dende o Pósito indican que o principal obxectivo é conseguir un selo que a distinga no mercado e que certifique a súa calidade. Nos o que tratábamos con unha marca é diferenciar o noso produto do resto. Nos aquí temos un precio mínimo, cando moitas cofradías non o teñen, entón tamén vendemos unha calidade. Entón queríamos establecer unha marca para que distinguir o noso produto todo o resto de cofradías. A Confraría xa fixo un primeiro rexistro no ano 2016, daquela foi rexeitado por propor unha marca demasiado xenérica. Agora, cunha identificación máis detallada, asociando o produto co Pósito, os confrades cruzan os dedos para que o seu proxecto vexa a luz en breve. Con todo, segundo indican, o proceso é longo e laborioso. Bueno, o proceso largo, primeiro empezamos co diseño do logo. Unha vez que temos o diseño do logo e a idea clara do que queremos enviar ao registro, envías ao registro de patentes e marcas. Unha vez ali que fan a primeira valoración, publícase no registro. Hai un período, penso que de un mes ou dous, no que todas as persoas que queiran ou non estén conformes poden alegar. Se todo vai segundo os cálculos da Confraría de San Martiño, no arranque da vindeira campaña da centola no mes de novembro, a marca propia será xa unha realidade. Será entón cando o consumidor poida topar no mercado a centola de sempre, pero recoñecida cun selo de calidade. Marchamos agora cara a Cambados, onde abordaremos as primeiras xornadas de campaña do Choco e falaremos tamén do proceso de evisceración da Vieira. O arranque da campaña do Choco tamén está sendo moi bo en Cambados. Na lonxa da vila chegáronse a vender 2.000 kilos desta especie. Moi bo, en Cambados foi moi bo, estamos con 2 días de subasta do Choco, do trasmallo e de outras artes tamén, non solamente o trasmallo pesca Choco. Estamos vendendo sobre 2.000 kilos diarios en lonxa de Choco. Onte non tronte chegamos aos 2.000 kilos. Tras a campaña de 2017, que resultara máis frouxa, a de 2018 está tendo uns resultados tan bons como a de 2016. Nas últimas xornadas acadouse un prezo máximo de 16 euros, mentres que o mínimo roldou os 7 euros por kilo. O arranque da campaña está sendo máis discreto noutros portos, como no Grove ou Rianxo. Na lonxa meca vendéronse na primeira xornada máis de 700 kilos de choco a un prezo máximo de 11 euros e un mínimo de 3. Na lonxa rianxeira o produto comercializado non superou a media tonelada.
Nesta nave multiusos do Porto de Tragove levas a cabo dende agora a evisceración e depuración da vieira. As instalacións foron adecentadas para este proceso a través dunha axuda do Grupo de Acción Local Pesqueira da Ría de Arousa que asumiu o 80% do investimento. O todo agora a posta a punto do bivalvo levabas a cabo nas instalacións da empresa Porto de Cambados, pero os mariñeiros decidiron asumir a evisceración para reducir así os custos de produción. Nós o que intentamos é reducir os costes sempre do viscerado. Paralelamente que o produtor, o mariñeiro, gane máis carto. Realmente o grueso do gasto está no viscerado. Facendo dunha forma máis económica podemos ter sempre un marxen para que a xente gane máis carto. E iso sei que xa se nota. Nesta campaña estimouse un prezo por kilo de 5,5 euros, o que o mesmo 75 céntimos máis por kilo que no mesmo período do ano pasado. Estipulase un precio, este ano vamos a 5,50 euros, que é un precio máis alto que se acorda pagado pola vieira. Agora, reducindo os gastos de visceración, pódese pagar ese precio. Da depuración, evisceración e almacenaxe vanse encargar unhas 30 persoas. Unha vez que a vieira entra no porto, o proceso de posta a punto do produto dura unhas 24 horas. Automáticamente esa vieira pasa a unha planta de depuración, onde pasa un período de tempo estimado en 24 ou un pouco menos, estámoslo mirando. E despois eviscerase a man, hai un grupo de persoas habilitadas para facelo, eviscerase a man e depois conxélase para servir aos nosos clientes. Con todo, dende a Confraría de Pescadores agardan axilizar paseniñamente o proceso, permitindo simplificalo de 24 a 18 horas. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A conselleira do Mar e o vicepresidente da Xunta fixeron balance dos comisos desenvolvidos durante o 2017 nunha visita ao buque Sebastián do Campo. 175 toneladas de peixe marisco e máis de 24.000 aparellos de pesca comisados durante o pasado ano 2017. Os datos veñen a mostrar a dimensión do problema do furtivismo e da importancia do traballo que dende a Xunta en colaboración cos corpos e forzas de seguridade do Estado se realiza para combater esta práctica ilegal e perigosa. Xa digo que todas estas actuacións que se desenvolven en todo o proceso que supón o furtivismo, dende a propia extracción dos furtivos, a súa distribución, a logística, o almacenamento, aí actuamos, insisto, en colaboración ao Servicio de Gardacostas e a Policía Autonómica, e creo que os resultados o que fan é alentarnos a seguir traballando, porque o problema sigue ali, pero, dende logo, estamos facendo todo o posible para erradicar, xa digo, un problema que ten moitas derivadas, todas elas perxudiciais, e que, polo tanto, o noso deber é facer todo o posible para acabar cos furtivos e os perxuicios que eles causan. Por tanto, agradezo a remato xa a colaboración a Consellería do Mar, as facilidades que lle dan a Policía Autonómica e, por suposto, os efectivos da Policía Autonómica, o esforzo que veñen facendo en toda Galicia para atallar na medida do posible o furtivismo. Un traballo de colaboración entre o Servizo de Gardacostas e os corpos e forzas de seguridade do Estado, que, segundo a propia titular de Mar, Rosa Quintana, posibilitou que dende o ano 2009 se incrementaran os comisos nun 348%. Todos teñen contribuído a facer que se incrementaran os decomisos dende o ano 2009 nun 348%, solamente no ano 2017 foron máis de 175.000 kilos de produtos os que evitamos que chegaran ao mercado e máis de 24.000 útiles e aparellos de pesca que tamén se incautaron e se puxeron a disposición das autoridades para a súa destrucción. Seguimos con balances. Desta volta falámoslle da exportación de produtos pesqueiros galegos ao longo de 2017, que superou os 2.000 millóns de euros de facturación. A exportación de produtos pesqueiros galegos bateu unha marca histórica durante o pasado ano 2017, con máis de 2.000 millóns de euros de facturación. Italia foi o seu principal comprador. No 2017 tamén medraron as importacións, especialmente as de polvo procedente de África, que subiron a máis do 40%. Dase a circunstancia de que, por primeira vez na súa historia, o comercio exterior da industria pesqueira galega superou esta cifra dos 2.000 millóns de euros. En 2017 as exportacións víronse tamén incrementadas nun 14% en valor comercial, pero non en tonelaxe, que baixaron 4 puntos.
O principal mercado para as exportacións dos produtos pesqueiros galegos segue a ser a dos países comunitarios, pero destaca tamén a suba das vendas experimentadas nos Estados Unidos, que pasaron dos 13 aos 26 millóns de facturación. Esta semana celebrábase en Alemaña o Salón Náutico de Düsseldorf, unha oportunidade que aproveitaron Portos de Galicia e o Concello de Boiro para explorar novos mercados. O paso de Portos de Galicia polo Salón de Düsseldorf está servindo para introducir no mercado xermano a ampla e variada oferta da que dispón a nosa comunidade en materia náutica. O organismo da Consellería do Mar mantivo xa varios contactos con diversos colectivos e asociacións de navegantes do Rin, así como outras organizacións da zona do Mar do Norte. En elas lle presentamos o que é a oferta náutica de Galicia e os invitamos a coñecela con máis profundidade. Isto forma parte da estrategia que desde a Xunta estamos desenvolvendo en este ano 2018 e que logo dese proxecto que temos de fidelización da nosa oferta para os navegantes que xa coñecen Galicia, queremos agora introducirnos no mercado alemán e do norte de Europa. Portos de Galicia está aproveitando o seu paso polo Salón Alemán para presentar a súa oferta promocional deste 2018. Tamén se están a difundir algunhas das iniciativas que o organismo ten en marcha, como por exemplo o proxecto europeo Ecodestin. Que é un proxecto que persigue a promoción da náutica no arco atlántico, é un proxecto que pretende crear paquetes turísticos e un proxecto que ten previsto a presencia da oferta náutica da Comunidade Autónoma de Galicia en feiras e en salóns do sector todo este ano 2018, como foi recentemente en Londres e ahora en Düsseldorf e será noutros países. Un dos hitos para difundir a oferta náutica galega foi a proxección dun vídeo divulgativo que acadou numerosos eloxios por parte do público. Tras a boa experiencia do ano pasado, Boiro repite no Salón Náutico de Düsseldorf. O Concello promociona a súa náutica na cita alemá coa vista posta nas relacións co norte de Europa, destacando os portos e os náuticos do Báltico e do sur de Escandinavia. Estos son los principales mercados a los que queremos llegar, ya que el primer año que estuvimos en Alemania, el año pasado, ya hemos conseguido objetivos importantes, visitas de países de Noruega y de Holanda y también de la parte noreste de Inglaterra, que está aceptada, y hemos tenido un incremento de un 20% en los que son las arribadas de barcos al náutico de Boiro, ¿no? Este é o traballo cara aos mercados exteriores, pero non deixan de lado o español. O rexedor aproveita tamén a cita alemá para establecer novos contactos. Que hemos mantenido contactos con las marinas de Lanzarote, La Palma y Fuerteventura, las marinas de Andalucía y de Mallorca, para hacer cambios bilaterales y para potenciar lo que es los minicruceros en la Ría de Arosa y sobre todo nuestro destino que es Boiro, para que gente de estas regiones que tienen barco, que tienen náuticos, pues visiten nuestras rías y visiten Boiro. Con este éxito, Boiro colle novo pulo e chega convencido da súa potencialidade para atraer os visitantes destes mercados. No salón presentan a riqueza da súa oferta turística, facendo especial fincapé no seu vencello con Santiago e coa tradición compostela. Hablamos de nuestros 10 kilómetros de playas con banderas azules y con Q de calidad, con nuestros vestigios arqueológicos en la Sierra del Barbanza, en los castros de Neixón, y también de nuestro senderismo. Y vendemos a Boiro como un puerto de referencia para llegar a Santiago y aprovechar también lo que son las rutas xacobeas marítimos fluviales de Arousa y de Ulla, y también esas visitas por esos 14 cruceros. Así, con estas boas perspectivas para a náutica deportiva galega, rematamos o noso informar desta semana. Lembren que xa poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito.
no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.